días despois de que houbera golpe de Estado. O sea que 20 días despois, na Coruña, aínda se mantiña esa folga xeral en protesta contra o golpe de Franco, non? A estes sindicalistas os deteñen e os matan para acabar con esa folga que aínda se mantiña en diversos sectores da cidade, non? A partir de aí, si vemos fosa 1, fosa 2, fosa 3, fosa 4, vai haber un total de 14 fosas neste departamento no que se van a enterrar a diversos grupos de persoas, non? Algúns serán fusilados no campo da Rata e outros serán paseados, non? Si vedes aquí acabamos coa fosa 9, eu non teño moi claro se esta é a número 8 ou a número 9, porque dependendo de si está a fosa segunda, a fosa primeira é a zona que está cimentada, pero máis ou menos sabemos un pouco a zona, non? Entón, a partir da fosa número 9 temos un grupo moi importante de xente que foron un grupo de soldados que eran rapaces dos bairros da Coruña. Entre eles estaba Manuel Seoane Díaz, que foron detidos e fusilados por tratar de preparar unha sublevación dentro do cuartel da Atocha. Foi un fusilamento público. Non sei se temos a Cari por aí, non sei se está. Cari, bueno, é familiar de Manuel Seoane Díaz e está facendo un traballo tamén moi interesante. Non sei se queres contalo, Cari, contar un poquinho moi breve quen era Manuel Seoane Díaz e o que estás facendo. Bueno, familiar directamente non, é tío de Chema, tío de Pablo, irmá da miña sogra, Otilia. Entonces estou intentando facer unha testemunha do que foi bueno, a súa historia, como con 24 anos terminou sendo fusilado no campo da Rata o 23 de outubro do 36. Por que? Porque fora chamado a filas ao cuartel de Atocha estaban facendo o servizo militar non estaba en edade de ser, fora chamado de novo a filas para ir ao frente de Asturias. Estaban facendo a instrucción, estaban preparándose aquí no cuartel da Atocha. Un grupo de soldados afíns ao movimento anarquista deciden falar entre eles sobre a posibilidade de facerse co arsenal e parar o levantamento, non? Entonces, foron un chivatazo, entonces inmediatamente xa Consello de Guerra, pena de morte, non? A miña testemunha, bueno, que quero a ver que salida ten,